E te podes acercar polo Non, estás allí cerrado. Non tanto. Entonces, cuando te hacen, es como está, ¿no? Cuando salen cuadraditos en inglés dimensionados de uno más oscuro. Es el que está en actividad. Es el que se con más azúcar. Entonces, si lo hay tumor. No hay tumor. Bueno, 2 contra 1. Bos días, abre a sesión. Non trouxen as gafas, o sea que con cuidado. Unha sesión ordinaria, non? Non. O primeiro punto do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Unha intervención? Ningún. Votamos a favor ou aprobado por unanimidade? Unanimidade. Vale. Segundo, expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos 5-2026. 26. Alguna intervención? Sí. Parveño. Bos días. Bueno, o primeiro, darles gracias, porque parece que están atentos ás peticións do Partido Popular, porque por fin estamos ante un pleno ordinario. E respecto ao reconocimiento, se lle parece correcto, dado que non fixo ninguna exposición dos motivos do recoñecemento, e o seguinte punto tamén é o recoñecemento extrajudicial de crédito 6/2026, respecto á mancomunidade, nos vamos a facer unha única intervención, porque non ten sentido que nos estemos aí que repetindo. Correcto. Perfecto. Entonces, respecto aos recoñecementos, bueno, a vida conta da situación do informe desfavorable por parte da intervención. Como vostedes saben, non hai diñeiro, xa llo dice a propia intervención. Advírtelle, ademais, de que se o Pleno aproba esta orden é ilegal, e que están abusando vostedes de unha figura, porque é unha cuestión que nos levamos repetido durante moitísimas intervencións, están abusando vostedes dunha figura que é completamente excepcional. E como sempre lles decimos, vostedes fan do excepcional, teñen ese don de facer do excepcional o ordinario. Entonces, obviamente, se o orixen das deudas se lle presupón irregular, al menos, tal e como dictamina o informe de intervención, nós non podemos votar a favor destes recoñecementos, porque votar a favor destes recoñecementos, e iso sí que é moi importante, que o teñan claro os nosos veciños, non é pagar aos proveedores. Significa, basicamente, validar a súa mala xestión. E, por suposto, o Partido Popular non vai a darlles esa confianza. Vale, votos a favor? Votos en contra? Votos a favor do segundo? Votos en contra? Punto número 4. Operación de crédito 1/2026. A solicitud, pliego de condicións do crédito que estaban aprobando o presupuesto do 2026. Alguna intervención? Sí, do Partido Popular. Ben, vostede acaba de expoñer algo clave. Dice, basicamente, que o que vimos a facer aquí é aprobar o pliego de condicións. Claro, pero en esencia, isto obviamente ten un trasfondo, que é aprobar esa operación de crédito. Si, obviamente, estamos outra vez ante un informe de intervención onde se menciona o descontrol financiero, onde se menciona a falta de xestión, nós, obviamente, o primeiro que lle teríamos que pedir para darlle a confianza nesta operación de crédito é, basicamente, que empecen a xestionar con responsabilidade, que empecen a xestionar, sobre todo, con feitos e non con tanta propaganda. Entonces, a partir de aí, sí poderíamos falar. Non ten sentido que aprobemos unha operación de crédito para tapar a súa mala xestión. Por lo tanto, vamos a votar en contra. Moi ben. Votos a favor? Votos en contra? Punto número 5. Aprobación da conta xeral do exercicio de 2024. Alguna intervención? Sí, por suposto. Bueno, o primeiro, que estamos no 2026. Vamos con tempo, este é a conta xeral do 2024. É verdade que a intervención menciona un certo retraso no seu informe, debido ao volumen de traballo, me imagino que é porque terían moitas cousas que regularizar antes que a conta xeral. Pero claro, só lle vamos a dar un par de titulares que se mencionan tanto no informe de intervención como tamén no de control da estabilidade financiera. Pretenden ocultar, que isto é unha cuestión que, desde logo, é completamente unha novidade, unha deuda de máis de 3 millóns de euros baixo a alfombra. Salelle a interventora 6,2 millóns de euros e a vostedes 3 e pico. Claro, isto, ollo que non estamos falando de pouca cantidad, non sabemos que é o que pasa aí.
hai un gasto sen control presupuestario, un incumplimiento sistemático da lei de contratos, cuestión que podemos traer a colación nesta conta xeral do 2024, pero, bueno, que podemos traer a colación basicamente porque ten relación con prácticamente toda a xestión que vostedes fan e desenvolven neste Concello. Hai unha ausencia de planificación, non hai un plan, e ademais nos propuxémolo, unha palabra que tamén é importante trasladar en política, nos propuxémolo durante bastantes veces na sala deste pleno, que seguiran, alo menos vostedes, un orden correcto e axustado á legalidade dos pagos a proveedores, que ademais advírtelles a interventora durante moitísimos informes que vostedes se la saltan a la torera, se me permiten a expresión vulgar. Entonces, obviamente, con esta situación, tendo en conta a falta de transparencia, porque ademais dice moi claro a interventora que a conta xeral do 2024, para que os nosos veciños o entendan, non reflexa fielmente a realidade financiera deste Concello. Entón, ante a falta de transparencia, ante o descontrol do gasto, ollo, que pa partida de fiestas, festejos e demás, tiñamos previsto uns 306.000 euros aproximadamente, e saliron finalmente 900 e pico mil. Claro, entonces igual había que facerlle unha revisión ás prioridades deste Concello, porque non temos servicios básicos, pero si temos outras cousas. Entonces, obviamente, con a xestión que pon o futuro de Verín en perigo, pois nós desde logo non vamos a votar a favor. Moi ben. Votos a favor? Punto número 6. Votos en contra. Punto número 6. Subvención nominativa á Asociación de Escolas Deportivas do Concello de Verín. Ten a palabra o señor Diego Lourenço. Bueno, eu xa o expliquei outro día na comisión, esta é a subvención nominativa que se aproba anualmente ás escolas deportivas. Desta vez, como puderon ver no expediente, e así o expliquei na propia comisión, hai un anticipo de 15.000 euros, que é totalmente legal e lícito, condicionado ese anticipo, lóxicamente, a aprobación e xustificación por parte deste pleno e posterior xustificación das escolas. Polo tanto, non teño moito máis que decir. Votos a favor? Non sei se hai queres falar? intervención. Fala. Non. Votos a favor? Ben, unanimidade. Punto número 7. Acollerse ao incremento da chega autonómica do decreto 99 de 2012 polo que se regula os servicios sociais e o seu financiamento. Como sabedes, no tema do SAF, o Concello está poñendo todos os anos aproximadamente medio millón de euros que non lle corresponden, e agora a Xunta, pois parece ser que quere facer que esa cantidad que nos ponemos sea menor, poñendo elas algo máis. Entón, acollerémonos. Algúna intervención? Ningún. Votos a favor? Tutón. Perfecto. Así dá gusto. O punto número 8. Exención de tasas residencias da terceira idade. Isto fixemos aquí un pequeno cambio que xa se comentou. Agradezcolle que o fixeran con antelación. Bien. Somos elegantes. Ás veces. Sí, no, siempre. Bueno. Isto é para someter a revisión debido á tasa de basura, as ordenanzas que subiron están feitas con a familia media. Entón, eso choca cando na casa viven 200 personas. Porque o consumo que tú tomas son 30 metros mínimo para 3 personas. Pero cando hai 150, eso vai a leche. Entón, o seguinte tramo que pasas dos 30 metros aumentas en un 40%, o seguinte tramo que pasas dos 60 metros aumentas en un 30% e o outro último nun 20 tanto. Entón, a unha residencia, que é o que estaba pensado en principio, e despois se ampliou a outras cuestións, explico un porqué, esa tasa desmádrase, é dicir, ten que ter unha ordenanza específica. O que se pide aquí, o que se intenta facer aquí é ver que tipo de bonificación, exención ou regulación podemos facer en base ao que diga intervención. Se nós non decidimos nada. Sencillamente, o pleno ordénalle aos servicios económicos que milloren, que revisen a ordenanza de tasas de basura, de saneamento, de depuración,
son as 3 gordas que subiron agora, e axustalas ao que é de xusticia, dentro da lei, evidentemente. Algunha intervención? Únicamente para que nos quede claro a todos os veciños do término municipal de Verín, verdad? Non problema. Onde temos No, competencias. no. Facía distinción entre o que sería sede núcleo urbano de Verín, Todo. todo o término. Non, todo contigo. Votos a Hai favor? que facer dúas votacións. A primeira, a inclusión do novo texto, porque Sí, como non correcto. estaba, e despois a Correcto. votación do texto. Vale, pois a primeira votación, incluir o Inclusión. novo texto, votos a favor, e a segunda, É a proposta. a proposta que é ordenar que os servicios económicos do Concello revisen o que é de xusticia. Votos a favor? Iniciar o procedimento. Vale, moi ben. Despois, punto número 9, dar conta dos decretos dictados pola alcaldía, e os ten, e rogos e preguntas. Rogos e preguntas. Rogos e preguntas. Ben. Alá vamos. Ben, Mire, para... Se me permiten, vou nos facer todas xuntas e así despois xa... ben. Venga, va. Telas por escrito. Non... Bueno, Despois en siguiente. Por Son moi- favor, usted é tan... no, non te digo eso porque como ten que ir a acta Ah, para darlle a Laura. pero doulle seu. Vale. Sí. Ben, Pois nada, isto vai ser así un estilo para cando lo mío, pois para cando lo de los vecinos de Verín. Para cando o arranxo da calle Galicia, para cando os barrios con luz, para cando unha recollida de basura que polo menos se axuste ou sexa proporcional ao pago do servicio, para cando os parcos infantís decentes, para cando as fontes en funcionamento, para cando o arranxo ou polo menos o adecentamento dos povos, para cando unha biblioteca municipal menos esquecida, para cando o arranxo das distintas instalacións deportivas deste concello, para cando o arranxo das certas beirarrúas que se deixaron esquecidas, así como tamén das rúas que vostede sabe que ainda pasou outro día, salindo do parking do Eroski, unha persona que non era daqui, pois claro, aquilo sigue como sigue, de repente fixos un carril e a xente non distingue entre tanta línea. Para cando o arranxo dos pasos de peóns, que tamén é bastante importante, para cando o inicio é o fin de moitas obras, sobre todo o inicio, para que o deixen claro, e o fin tamén. Para cando o arranxo de moitos paseos naturais, para cando tema policía local, para cando un plan de verdade para a xuventude desta vila, para cando responsabilidades por parte de quen está cobrando exclusividades. Miren, todo o que se lle está preguntando aquí, unha batería de preguntas que son bastante sinxelas. Todo isto realmente son servicios básicos. E aquí non lle vimos a preguntar sobre plans estratégicos, non lle vimos a preguntar sobre plans económicos, que tamén o poderíamos facer, pero, insisto, xa son propostas que lle fixo o Partido Popular e que tamén lle está facendo a intervención nos seus distintos informes. O que lle estamos pedindo é que baixen o terrenal, que se deixen vostedes, quizás, de tantas ideas que poden estar moi ben. Non entramos a discutir agora mesmo eso, pero que sí que baixen o terrenal, o que realmente lle importa aos veciños desta vila. E por último, que eu creo que todos os veciños o están deseando, tamén que nos digan quen por parte do goberno municipal está filtrando aos medios de comunicación eses estudios sociolóxicos e laborais, porque, claro, os veciños estamos flipando en colores. Nada máis. vale. No. Comprendo que tanto usted como todo o mundo queira todo o que xa, pero si lee tanto o presupuesto que xa foi aprobado como as distintas modificacións que fomos aprobando este ano, verá que prácticamente todo o tema de servicios e pavimentacións está cuberto, está en trámite de, se dice, licitación. Prácticamente todo. As cuestións de mantenimiento, pois son as cuestións de mantenimiento e vanse facendo, non hai ninguna cuestión máis alá. Agradezcolle o das novas ideas, dos novos proxectos, que tamén se licitarán a partir de maio, empezas a licitar todo isto. E agora voulle falar do estudio sociolaboral. O estudio sociolaboral é un documento público que encargou este alcalde á Universidade de Vigo. A Universidade de Vigo, empleando a mesma metodoloxía que emplea
a Diputación o Observatorio Económico Provincial que se publicará ahora saca estes datos e que publica todos os anos. O único que fixen foi que nos fixeran un extracto un pouco máis amplio do que é a nosa provincia, o sea, a nosa comarca. Poden comparalos e tal. Nos gusten ou non nos gusten, coincidan co que un ten na cabeza ou non ten na cabeza, eso é indiferente. A realidade que demostran os números non son estadísticas, non son encuestas, son datos oficiales. Ustedes teñen aí a súa disposición cando queiran, en galego e en castellano. O análisis que ustedes fagan poden facer o que lle dé a gana, da igual. Que o que se trata de por que se fixo este estudio. Porque hai un certo pesimismo na población e todo ten que estar mal porque ten que estar mal, e dalle que te pego e todo ten que estar mal e todo ten que estar mal. Pois nin está mal nin está ben. A min gustan os datos que están aí. Non. Pois non. Quero que estén millores. Pero decir que quero que estén peor porque me interesa a min, a iso precisamente está feito o estudio. Para que non queiras que estén peor porque debíante estar a realidade. Está. Moitas gracias a todos. Levántase a sesión. Vale.